A Garda Civil investiga as circunstancias en que morreu o tripulante dunha embarcación de recreo tras chocar contra unha batea na ría de Vigo. O accidente tivo lugar na zona de Chapela, no concello de Redondela. O home tiña 79 anos e ía sen chaleco salvavidas. Caeu ao mar mentres o barco continuou navegando sen rumbo ata que embarrancou na praia de Arealonga. O helicóptero Pesca 1 avistou o corpo dende o aire e o equipo acuático da Garda Civil puido recuperar o cadáver do falecido. Xente no porto de Chapela que está vendo como unha embarcación de recreo está dando volta sobre si mesma, que un home está no mar, que acaba de caer da embarcación e que o están perdendo de vista, que pensan que está fundíndose. Nos sentimos o golpe aí, fomos a mirar a correr, pero non había nadie dentro, coa mesma xe chegou a policía tamén. Boas tardes, martes 12 de maio, benvidos ao Galicia Noticias. Veciños e comerciantes do centro da Coruña comezaron este martes co sobresalto dunha lea violenta entre dous homes que se perseguían ameazándose mutuamente, un deles cun coitelo. Percorreron o máis selecto da cidade, Rúa Real, Mercado de San Agustín e remate en María Pita. O balance, un identificado, outro fuxido, sen feridos, pero un susto moi importante na zona. Villan desde esa parte de aí, desde como da entrada do Gadis, dous homes, un detrás do outro e o de atrás seguindo con un cuchillo. Meteruse por esa calle de aí onde o Santander hace María Pita. Lo amenazaba con la silla porque decía que el otro lo amenazaba con un cuchillo. Segunda xornada do xuízo polo parricidio de Muros, esta mañá declararon varios primos do falecido, algúns deles que viven no mesmo edificio dos feitos. Todos coincidiron en que o acusado dixo que el non fora, que foran uns sicarios. Onte na súa declaración recoñeceu que o matara el. Nos lastima moito Choco e nos come, sabe Dios canto, porque non sabemos canto, pero ven moito Choco na rede lastimado, moito Choco comido. De feito, sabemos que son eles porque deixan as marcas moi características da súa boca. Tedes este bicho, como podedes mirar, a boca que ten, inmensa. Pois con esa boca de tamaño considerable, o peixe sapo lusitano está a atacar o choco de Redondela. É un peixe propio de augas atlánticas portuguesas que se está asentando na costa galega, se que non o fixo xa. Os biólogos constatan a ameaza que supón. Unha vaga de roubos en garaxes comunitarios de Bertamiráns no concello de Ames fixo saltar as alarmas. Esta que ven é a imaxe do suposto ladrón en plena operativa, sempre de noite forza as portas dos garaxes e faise con algún vehículo de dúas rodas. En cuestión de 2 semanas, bicicletas de gama alta, ciclomotores e motos de alto valor no mercado, os vehículos roubados superan os 12.000 euros. A Garda Civil deu co presunto asaltante, un mozo de 19 anos, que foi interceptado en Ourense. Tratamos uns 7 feitos delitivos, 4 deles foron roubos con forza en interior de garaxes e os outros 3 foron hurtos que eran sobre todo hurtos de bicicletas, é dicir, vehículos de dúas rodas co que o autor dos feitos podía fuxir do lugar dunha maneira máis rápida e sigiloxa. A Garda Civil investiga a morte dun home de 79 anos que perdeu a vida nun accidente marítimo en Redondela. Navegaba nunha embarcación de recreo cando chocou cunha batea e, Demetrio, caeu á auga. Sí, esta embarcación na que se protagonizaba onte ese tráxico accidente, todo apunta que chocaba contra esa batea e a forza do impacto provocou que o único ocupante da lancha saíra despedido. Foi localizado posteriormente por ese helicóptero do dispositivo que se estableceu. Estaba xa semiafundido e unha patrulla da Garda Civil conseguiu rescatar o corpo e trasladalo xa directamente aquí ao peirao de Chapela, onde nos atopamos. Hoxe coñecíamos a información que aportaba a investigación da autopsia que confirmaba que a morte produciuse por afogamento. Contra 6 da tarde, todos os que paseaban pola praia Redondelá de Arealonga escoitaron berros e algún golpe da embarcación contra as bateas. Algún deles ata viu o corpo de Emilio no mar. Nós xa sentimos o golpe aí, fomos a mirar a correr, pero non había nadie dentro, coa mesma xe chegou a policía tamén. O que viche realmente é o barco bater contra as bateas. Contra a batea, sí. Despois nos flous aí nas rocas. Home, serían as 6:20 da tarde, máis ou menos, 6:15. Estábamos aquí a traballar, escoitei uns gritos, mirei para lá e mirei unha lancha a vir a correr para cá.
E mirei que pegou ali contra un barquito pequeno que había ali, e coa mesma xa se meteu aí nas pedras esas. A barca dando voltas soa, non? Si, a barca deu 2 voltas solas ali, pero pensei que levaba a xente dentro, pero a xente non levaba. Axiña se despregou un dispositivo coa patrulleira Punta da Guía de Guardacosta, que xa estaba no mar, e co helicóptero Pesca un tamén da Consellería do Mar. Foi o helicóptero o que atopou e balizou o corpo, que finalmente foi rescatado polo Servizo Marítimo da Garda Civil. Din que hai xente no porto de Chapela que está vendo como unha embarcación de recreo está dando voltas sobre si mesma, que un home está no mar, que acaba de caer da embarcación e que o están perdendo de vista, que pensan que está fundíndose. A autopsia apunta a un afogamento do home de 79 anos. Testemuñas presenciais e o estado do barco facían pensar nun esvaecemento previo. Nos pensamos, sospeitamos que probablemente o home sufrira unha indisposición porque as condicións meteorolóxicas eran moi boas, había moi boa visibilidade e logo pois vemos que a embarcación tiña o mando da máquina avante toda e pensamos que pudo pois sufrir algún tipo de desvanecemento ou algo e que iso fose a causa de que o home batese na embarcación coa batea, non? Desde Gardacostas lamentan que o home non levase chaleque porque o tempo de reacción do operativo foi moi breve e podería ser rescatado con vida. Unha das persoas detidas onte na Coruña tras unha persecución de película é unha muller que estaba en busca e captura pro seu ingreso en prisión. Lembramos que conseguiron interceptar o vehículo con 4 ocupantes nunha avenida de Alfonso Molina, metéranse en dirección contraria para intentar fuxir, bateron con varios coches e saíron correndo a pé. A policía local prendeu a 2. A muller xa pasou a disposición xudicial, mentres continúa a investigación arredor deste suceso. Novo revés para a familia de Débora Fernández. O Tribunal de Tui reitera que non é competente para encargarlle a UCO a investigación do caso da moza asasinada no 2002. O xuiz rexeita o recurso de reforma presentado pola familia e sinala que a causa se atopa provisionalmente sobresida e non consta indicio nin feito novo que xustifique a súa reapertura. A familia intenta que a Unidade Central Operativa da Garda Civil se faga cargo da instrucción e agora terá que interpoñer un recurso de apelación ante a Audiencia Provincial de Pontevedra. Segunda xornada do xuízo que se está a desenvolver na Audiencia Provincial da Coruña polo parricidio de Muros, Reyes, que foi o máis destacado desta mañá. Sí, esta mañá declararon varios curmáns do falecido e algúns deles viven no mesmo edificio no que aconteceron os feitos. Todos eles coincidiron en que no día de autos non escoitaron ningunha pelexa ni ningún berro, tan só golpes. Un deles precisou que escoitou 7 ou 8 golpes moi fortes e moi seguidos. Declararon tamén que unha vez que se enteraron de que o seu familiar xa estaba morto, o seu fillo díxolles que el non fora, que foran uns sicarios, pero que non andiveran na súa procura porque xa non os ían a topar. Estaba moi coherente e sabía o que ia pasar ese día. Así de contundente describiu unha curmá do falecido o acusado. Ela e outras testemuñas que declararon nesta segunda sesión do xuízo manifestaron que aquela noite do 21 ao 22 de abril de 2023 non os escoitaron discutir, pelexar nin berrar, só escoitaron golpes. Outras veces sí, pero ese día non soou nada. Só soou os golpes e máis nada, porque se oe berros ou algo, síntese perfectamente porque estás a unha placa de mar. Quantos golpes pudieran ser? Pois non sei, serían 7, 8, si foron moi fuertes e máis moi seguidos. Bum, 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 bum. Intres despois viron unha ambulancia ás portas da casa. Foi cando se enteraron de que o seu familiar e veciño morrera. Dixéronlle, que pasou, que pasou? Colleu e dixo, yo nada, mi padre está muerto arriba e a mí curarme. E o me saleu e me dixenlle, Antonio, que pasou? Que fixeses, Antonio? Colleu solo me dixo, pero moi consciente, moi coherente, díxome, yo non fueron unos sicarios. Ben o Guardia Civil e xa nos levou para arriba. Solo piden que non se acercara a mí, porque a min amenazoume con 16 anos este chaval. Cando estaba ali sentado fora, no rellano da porta do piso, despois dille, bueno, a mí ahora hai que sacar de aí a meu pai, hai que limpar todo isto, porque isto ahora é todo meu. Estaba previsto que declarase tamén a nai do procesado. Poderá un pouco ilustrar o xurado sobre, digamos, o historial clínico e psicolóxico que padeciu este rapaz desde que naciu.
ao conflicto familiar no que se veu inmerso. O acusado este luns recoñeceu os feitos malia asegurar non lembrar moito do acontecido. A acusación particular cree que as probas periciais serán determinantes para desmontar a súa versión. Él sostiene que no se encontraba en condiciones y que no sabía lo que hacía, es decir, que estaba bajo los efectos de sustancias, distintas excusas. Y entonces, precisamente lo que se trata es de acreditar cuál era el estado realmente de esta persona, si sabía o no sabía realmente lo que estaba haciendo y si quería hacerlo. Enfróntase a 23 anos de cadea e está acusado de matar a machadazos o seu pai na vivenda familiar de Muros hai 3 anos. A Policía Nacional avanza nas investigacións do suposto secuestro dun home que apareceu ensanguentado nunha rotonda da autovía do Morrazo. Xa identificou o vehículo en que fora trasladado e a muller que o acompañaba. O home denunciou na policía que fora secuestrado na Praza de América en Vigo canda unha muller que coñecía, que lle deron unha malleira e o guindaron preto de Meira, no concello de Moaña. A policía localizou a muller nunha casa ocupada en Bouzas, xa en Vigo, e a principal liña de investigación céntrase agora nun posible axuste de contas. O atoparen o coche utilizado no suposto secuestro, un Ford de cor gris, todo apunta a que podería haber detencións. Hai un detido e 4 investigados con relación a un calote de case 140.000 euros a unha empresa de Pontevedra. O equipo de investigación tecnolóxica da Garda Civil investigou a denuncia presentada en outubro pola directora financeira da empresa nos xulgados do Porriño. Recibiron a mensaxe en que o seu banco a informaba dunha suposta transferencia non autorizada e dábanlle un número de contacto para anulala. Mediante técnicas de enxeñería social, lograron que a víctima instalase un programa de acceso remoto para operar na banca telefónica. A empregada logrou bloquear cautelarmente as contas e puido recuperar 69.000 dos 137.000 euros da estafa. Un barcelonés foi detido como autor dos feitos e outras 4 persoas están a ser investigadas como mulas bancarias. E unha veciña de Pontevedra chama a colaboración cidadá para atopar un sobre con cartos que perdeu estes días. Desprazábase dende a avenida de Lugo ata a rúa Cruz Vermella cando nun punto dese percorrido deuse conta de que o extraviara. Un traxecto de máis de 2 kilómetros onde perdeu o sobre. No interior hai máis de 1.000 euros. A familia non perde a esperanza de atopar os cartos que ían destinados a un negocio que acaban de poñer en marcha. A Policía Nacional desartellou un punto negro de venda de drogas na localidade pontevedresa de Marín. A investigación comezou tras as denuncias veciñais polo tránsito continuo de persoas toxicómanas na zona e os crecentes problemas de inseguridade. Os axentes confirmaron que se trataba dun foco dedicado á venda de cocaína polo miúdo que estaba a xerar unha alarma social importante. Nunha operación conxunta coa Policía Local, puxeron en marcha un dispositivo de vixilancia e finalmente detiveron 2 persoas. Un mozo de 19 anos está sendo investigado despois de roubar bicicletas e motos en garaxes comunitarios en Bertamiráns, no concello de Ames. Os vehículos subtraídos poden andar polos 15.000 euros. Os axentes da Garda Civil localizárono en Ourense. Son as 4 da mañá e un mozo en bicicleta accede ao garaxe dun edificio en Bertamiráns tras forzar a cerradura da porta. Permanece no interior só uns minutos e sae conducindo unha moto. En menos de 15 días, esta mesma persoa repite este proceder para entrar a roubar en 7 inmobles da localidade do concello de Ames. Foron unhas 4 sustracción de motocicletas ou ciclomotores e 3 hurtos de bicicletas. Unha valoración de cada motocicleta ciclomotor uns 2.000-3.000 euros e cada bicicleta uns 1.000 euros aproximadamente. As imaxes das cámaras de vixilancia da comunidade de veciños facilitaron a identificación do presunto autor. Os axentes da Garda Civil do Milladoiro lograron localizalo en Ourense. Trátase dun veciño de Brión de 19 anos. Esta persoa, mentre se producen os feitos delitivos, reside na localidade de Brión, pero actualmente está residindo na localidade de Ourense. Polo cal, o persoal do posto principal de Milladoiro desplázase á citada localidade de Ourense para realizar a investigación desta persoa. Ten antecedentes por feitos similares de tamén hurtos ou roubos con forza en vehículos. Esta persoa, ao contar xa con antecedentes previos, pódese xa estar exposto a peas de cárcere. Os obxectos sustraídos puideron ser devoltos aos seus donos, pero falta aínda por atopar unha bicicleta.
As motocicletas foron recuperadas e entregadas aos seus lexítimos propietarios e 2 bicicletas tamén, a excepción dunha terceira bicicleta da cal non coñecemos o seu destino actual. Cabe reseñar tamén que nun dos roubos da motocicleta a persoa accede ao garaxe cunha bicicleta sustraída a cal puidemos recuperar e tamén cuns guantes os cales abandonou no lugar dos feitos e non puidemos determinar o seu orixe. Na Coruña, discusión acalorada cun final que puido ser tráxico. 2 homes espertaron a boa parte da veciñanza con berros, carreiras e o peor, cun coitelo na man. Arrancou quente a mañá, case nin había movimento. Algún negocio aberto, un par de veciños madrugadores e pouco máis. Antes das 8 da mañán, atendendo aquí, chegou unha muller dicíndome que había un pouco de barullo ali abaixo. E nada, bueno, sumamos a cabeza e villan desde esa parte de aí, desde como da entrada do Gadis, 2 homes, un detrás do outro e o de atrás seguindo con un cuchillo. Carreira dende a calle Real, pasando polo mercado de San Agustín e con final na praza de María Pita, o corazón mesmo da cidade. Ali o vocerío escoitouse nos pisos máis altos. Empecé a oír gritos pola ventana, e asomeime, eu vivo na praza do Marqués de San Martín, aí delante da iglesia de San Jorge, e vin 2 persoas gritándose unos aos outros, uno iba vestido de blanco, todo oscuro, pero con unos alaridos tremendos, uno se vino para aquí, el otro le gritaba, no voy a decir os tacos. Estaba tomando el café por la mañana y había un chico que además me pidió un cigarro, le di un cigarro y después salió para la parte de atrás del bar a pelearse con otro que no fue el que no vi yo. Pero levantó una silla del bar y empezaron ahí la discusión. Dijo que había traído un cuchillo el otro. Berros, insultos e algo na man, que segundo uns era un coitelo e para outros un machete. Chove sobre mollado. Que eu non cheguei a ver, pero a muller que estaba fora sí que dixo que vira un cuchillo. Veu outro chico que tamén dixo que hai un par de semanas, por ese lado de aí, polo outro, polo contrario, que vira unha pelea de 2 homes tamén con arma blanca. Xa si son os mismos, eso xa non teño nin idea. En ningún dos casos o enfrontamento chegou a máis. Neste último, un dos implicados foi identificado, o outro fuxiu. Vinieron 3 coches de la policía municipal, vinieron otros 3 de la nacional y después debieron andar buscando al otro, pero no sé si lo encontraron o no. Cando aparquei a moto, pues había 4 municipales ao redor dun rapaz e estaba calmado, estaba co móvil na man, gozapeando. Como pasa nestes casos, ningún dos dous quixo presentar denuncia. Son exemplares que poden alcanzar os 55 centímetros, ou seja, que son bastante grandes e ata os 2 ou 5 kilos de peso. Aquí a preocupación que temos é polo choco, porque sabemos que sí que deixa marcas nos chocos e sí que se alimenta de chocos, pero non sabemos ata que punto. Este ano fixéronse un pouco de rogar porque o tempo non acompañou, pero xa están aquí os primeiros pementos de Herbón. Aínda son poucos, así que os produtores agardan pola chegada de noites máis calorosas para que a campaña poida arrancar con forza. O pemento de Herbón, un pico outro non, ou como queres chamarlle. Agora de momento pica un pouco, pero bueno, pode haber algún retorcido ao mellor como este, que xa así xa se ve no mes que é mal nacido xa de pequeno. Mira. Son dos primeiros pementos de Herbón que se apañan este ano. A campaña vai de maio a outubro, pero o tempo atrasou as plantacións e aínda son poucos os que xa teñen froito. Moita chuvia, moito frío, moita humedad, nos puxemos casi con mes de atraso, pero bueno, abónase bastante ben, abónase con abonos fuertes. Grazas a eses cuidados conseguiu a remonta, pero di que agora o frío volve frear as plantacións. Facíalle falta unhas noites quentiñas, que estas noites que viñeron, veunos aí un abril que non era normal de temperaturas, pero veunos fastidiar maio, non sei que se colouse aí maio así chuvioso. Un mes de maio, como veu de abril, agora estaríamos pañando non ben, pero bastante ben. E como sempre, ao haber poucos pementos, páganse ben. Arrancan a campaña a 8 euros a bolsa de 400 gramos. Despois irá baixando según vai habendo cantidades e máis según esa demanda. O ano pasado, os últimos que se venderon en outubro, ainda se venderon a 3,50. A ver, cada vez hai menos xente no campo e o que queire isto vai non ter que pagar, sí ou sí. Preocúpalle que non haxa remuda e defende que esta actividade dá para vivir ben unha familia. O pemento de Herbón con certificación de orixe é un produto único no mercado, así que ten cancha para medrar. É un pemento que se vende solo. Vende solo, de feito, xa te digo, temos bastante máis demanda que oferta. Nós mandamos para Francia e non podo mandar para moitos sitios máis porque, bueno,
non nos dá produción para máis. E dá un consello para desfrutar ao máximo deste pemento, fritilos en rabo. Ca uña, sacarlle así isto, e sale perfecto, queda así. O rabo a fritir, chúpalle moito aceite, e restalle sabor, que pensa a xente que non, restalle moito sabor. Eu convido a alguén a que o probe dunha maneira ou doutra. Poderemos facer a proba ata o próximo outono. O 31 de outubro remata oficialmente a campaña do auténtico pemento de Herbón. Os mariñeiros de Redondela teñen un novo inimigo, o peixe sapo lusitano, unha especie propia de augas atlánticas portuguesas que se está asentando dende hai uns anos na costa galega e supón unha ameaza neste caso para o choco, porque o come ou o ataca. Este é un dos últimos exemplares de peixe sapo lusitano que entrou nas redes dun mariñeiro de Redondela que andaba ao choco. É unha especie de augas atlánticas africanas, pero desde hai uns anos estás asentando na costa galega. Os primeiros avistamentos aquí na ría foron no 2018 e ata agora sí que estamos vendo un aumento nas súas capturas e nos seus avistamentos, porque debido ao aumento das temperaturas do auga de mar e debido a que nestes últimos tempos, nestes últimos anos, os afloramentos disminuíron moito na súa frecuencia e os hundimentos son moito máis largos, entón provoca que as correntes sexan de norte a sur, o que provoca que todos estes individuos e especies migren hacia as nosas costas. Hai cuestión de 5 ou 6 anos empezámoslo a ver por aquí, pero agora xa é masivo, todos os días collemos 15 ou 20 exemplares, cada vez que de máis tamaño. O aumento da poboación desta especie preocupa os mariñeiros de Redondela. Din que supón unha ameaza pro choco. Son exemplares que poden alcanzar os 55 centímetros, ou seja, que son bastante grandes e ata os 2 ou 5 kilos de peso. Aliméntase sobre todo de crustáceos como caranguexos e tamén de moluscos. E aquí a preocupación que temos é polo choco, porque sabemos que sí que deixa marcas nos chocos e sí que se alimenta de chocos, pero non sabemos ata que punto. O problema é que nos lastima moito o choco e nos come, sabe Dios canto, porque non sabemos canto, pero ven moito choco na rede lastimado, moito choco comido. De feito, sabemos que son eles porque deixan as marcas moi características da súa boca. Vaise notando, sobre todo nas perdas que dá, porque moito choco tens que tiralo ao mar, xa que el lastima e non é válido para comercializar. Debe comer o que nos non sabemos, de feito, porque ten unha boca enorme e se adaptou moi ben a este medio e daqui non depredadores debe ter poucos. Hai en marcha un estudo que podería determinar o impacto real do aumento da presenza de peixe sapo lusitano na poboación do choco. Hai diferentes estudios que din que só se alimentan de caranguexos, pero agora no IEO están a facer uns estudos do contido estomacal destes sapos lusitanos para comprobar se a nosa preocupación é fundada ou non respecto ao choco. O que non barallan polo momento é a posibilidade de comercializar esta especie. Non ten moito valor comercial e gastronómico menos, porque sei que é un peixe insípido. En algúns sitios se está empezando a comercializar, pero nós aquí de momento a lonxa non o traemos. A diario están capturando unha media de entre 15 e 20 exemplares. Un queixo de Chantada foi recoñecido como o mellor de España no Salón Gourmets 2026 de Madrid. Trátase dun queixo azul elaborado con leite de vacas de pastoreo da raza Jersey cunha alta porcentaxe de materia graxa. O produto estrela da queixería chantadesa Airas Muniz vende ser recoñecido como o mellor queixo en todo o ámbito estatal. O sabel, que un crítico chegou a definir como unha manteiga azul, obtivo a medalla de ouro absoluta no Salón Gourmets 2026, onde competiron 800 queixos. Elabórase con leite cru de vacas de pastoreo da raza Jersey cunha porcentaxe de materia grasa que prácticamente duplica o dunha produción leiteira convencional. Están en pastoreo, teñen un pastoreo rotacional, é dicir, pastan todos os días unha finca nova, é unha alimentación exclusiva, solo de pasto. Eso lle vai a conferir ese pasto que timos, que non roturamos, fai moitísimos anos xa que levamos sin roturar as nosas terras, co cal hai xa moitas plantas e moitas flores que lle van dar aromas e sabores ao queixo. Entón, eso tamén fai que o queixo teña unhas peculiaridades específicas e distintas. Unha vez callado e prensado, o queixo azul madura durante un mes na cava onde é volteado a diario. Os seus buratos tapan a man e cada lote require en total dunhas 20 horas de traballo. Trátase, por tanto,
dun produto elaborado de xeito completamente artesanal. Son moitísimas horas de traballo. A primeira parte de elaboración empeza un día e remata ao día seguinte, simplemente para batir un queixo, e despois son 27 ou 28 días máis. De traballos manuais, somos artesáns, é dicir, cada queixo se toca, pero moitísimas veces. Se moe a mão, se moldea a mão, se voltea a man, se remela a man, se lle tapan os buratos, é dicir, é un traballo constante de traballo manual. Cunha dúcia de traballadores e unha facturación anual de máis de 700.000 euros, Airas Moniz ve así recompensado un modelo de produción tradicional, artesán e respetuoso coa contorna. Nin o Día da Nai nin San Valentín poden competir en Ourense coa Virxe de Fátima. É con diferenza que máis flores recibe. Mañá celébrase a procesión, pero xa levan días recibindo rosas e carabeis para decorar a carroza. Cristina. Ao redor dun 100 de persoas, un exército, en palabras do párroco, traballan ao longo de toda a novena para prepararen todo pro día grande, que mañá a procesión da Virxe de Fátima. A Virxe vai sobre unha carroza toda cuberta de flores e ao longo destes días ocúpanse de ir clasificando todas esas flores. É o que están facendo arestora nun dos días grandes, que é o Día das Nais. Día de ringleiras no populoso barrio ourensán do Couto, malia a incomodidade da chuvia. Pois eu trajolle con as flores porque falleceu a miña muller, entón trajolle as florciñas. Eu teño moita fe á Virgen de Fátima. Antes de chegar á igrexa xa tiveron que agardar turno nas florerías. Por aquí para pedir, por allá para pagar. Non hai data aquí no Couto comparable á de Fátima en todo o resto do ano. ¡Ay, Dios mío! Allí, pagas allí. Horrible. Muy bueno de verdad, muy bueno. Buenísimo, estamos a tope. Con Fátima, claramente. As flores son para a Virxe que procesiona nunha carroza envolta en carabeis, rosas, gladíolos, milleiros de flores que van chegando á igrexa ao longo da novena, pero sobre todo o último día, o das nais que ofrecen as flores polos seus fillos. As flores representan as blancas, os vivos. Y las rosas son pos difuntos. Yo, por ejemplo, es por mis hijas, mis nietos y mis yernos. Cada uno le trae las flores para lo que considere. Todas as flores pasan por esta mesa onde un 100 de veciños fiéis tamén da Virxe se van turnando para clasificalas. Estamos colaborando para que cando mañá poñan a carroza tiñan todo ben colocadiño. As calas con as calas, as varas de San José, os claveles por colores, as rosas por colores, para despois poñelas na carroza da Virxe. Flores, cantas entran? Moitísimas case flores que entran, adornas a carroza da Virgen, que leva flor toda que se pode máis, e logo o que sobra van para o resto das iglesias. Agora só agardan que a chuvia lles permita participar na procesión máis multitudinaria da provincia. Esta devoción empezou indo a imaxe da Virxen por todos os povos de Ourense. Entonces é a imaxe, a Virgen, é representativa un pouquiño de todos os ourensanos. Unha procesión nocturna que se celebra á luz das candeas e que culmina na catedral para regresar de novo á igrexa do Couto. Hoxe é o Día Internacional da Enfermería e rendemos homenaxe a eses profesionais que son o corazón do noso sistema sanitario polo seu papel esencial de cuidado e acompañamento aos doentes. Os cidadáns recoñecen a dedicación máis aló do deber de enfermeiras e enfermeiros. O pegamento do noso sistema sanitario fundamentais no cuidado dos doentes, xa que logo a ciudadanía dedica ás enfermeiras e enfermeiros palabras de gratitude e lembranza emocionada. Valoran a profesionalidade e a cercanía cunha dedicación máis aló do deber. É un dos máis importantes, eu creo que ten tanta importancia ou máis cos médicos, porque é que máis relación tes ao final. Se tens que facer unha cura, se tens que facer algunha pregunta, a que che van a chamar é a enfermeira. Eu, para min, un 10. Algo especial, que se falo emociono-me pelo ben que nos trataron. Trato, a atención, como se comportan con nós, as curas que fan. O papel das enfermeiras é moi importante na nosa vida. Teñen que andar correndo dun lado para outro, nunca teñen nada fixo, hasta que teñen unha idade moi avanzada. Atender con unha sonrisa, con cariño e esa empatía que no, de ahí que en esos momentos es muy necesaria.
A enfermería é a porta de entrada ao sistema sanitario e un referente na mellora integral da saúde. Atendemos os nosos pacientes desde que nacen ata o proceso final da vida. A enfermeira de familia ten que ser un referente na comunidade, un referente porque non só facemos promoción da saúde, senón tamén prevención de enfermedades, control ao paciente crónico, educación para a saúde. As nosas enfermeiras, o noso futuro, as enfermeiras apoderadas salvan vidas, e o lema elixido este ano para reivindicar o seu liderado. Non solamente nos circuitos asistenciales, senón polo coñecemento que teñen tamén nos lugares onde se deciden as políticas sanitarias. Non son, creo que, profesionais de alto valor que aportan un coñecemento distinto e complementario a outras categorías. Reconocer su capacidad científica, asistencial, docente e investigadora y también gestora, ¿no? Nos estamos encontrando la realidad de esos techos de cristal. Teñen cada vez máis peso nunha atención sanitaria especializada, próxima e centrada nas persoas. Ata 3 autobuses quedaron atrancados en Sarria nas últimas semanas, todos no mesmo punto. O problema ven de vello, pero agravouse dun tempo a esta parte. Os autocares non respectan a sinalización e ao chegar a unha costa quedan atascados cos conseguistes trastornos pro tráfico no centro da vila. As marcas na calzada dan conta dun problema que leva décadas rexistrándose no centro de Sarria, pero que se agravou nas últimas semanas. Cada vez máis autobuses quedan atrancados na costa da rúa Marqués d'Ujena, no cruzamento coa avenida Benigno a Quiroga. En menos de 4 horas, pasoulles a 2 autocares tras ocorrerlle o mesmo a outro vehículo de 2 plantas cun 100 de menores. Aí se vaden así, o autobús baixa e está coa parte de diante na carretera. O bus atáscase, chega un momento que, normalmente desaloxanse os peregrinos ou os turistas que veñen dentro del, a policía intervén, o tráfico tampouco lle afecta moito porque é unha calle secundaria, pero sí que o mellor 45 minutos ou unha hora en resolvelo, sí que tarda, sí que se tarda. Eu indo vin aí 3 ou 4 días. Pasou un autobús, quedou aí parado como sempre. A ver, a solución tampouco non lla vin porque cando xa eu cheguei xa estaba subido a cera, repuntou as rodas encima da cera, entonces foi maniobrando e saliu así, pero claro, xa hai moitos que, xa hai por menos 3 ou 4 que quedaron aí atrapados. Un sinal de tráfico xunto á capela de San Lázaro advirte de que os autobuses teñen prohibido o paso. Así e todo, os xoferes non deixan de facer caso omiso e cada vez son máis os que caen na trampa e acaban atascados no mesmo lugar. Tiña que haber unha señal de outra maneira para que o condutor do autobús comprenda que para autobuses non. Eu creo que non é un problema de falta de civismo, é iso, reforzar un pouco a sinalización para que unha persona que non ten ninguna intención de facelo mal, pois advertila de que non é o camiño correcto. Ou arreglar isto un pouco mellor que de alguna maneira, porque a calle tamén ten que ter salida. Pola súa parte, dende o Concello de Sarria fan un chamamento para que se respete a sinalización vixente. Poñemos agora rumbo a Laracha para descubrir un dos castros máis grandes dos catalogados en Galicia, o de Montes Claros, onde están a realizar a 6ª campaña de excavacións. Ata de agora sacaron á luz parte da muralla defensiva e a calzada romana que dan fe da dimensión do castro, que puido chegar ás 7 hectáreas e que puido estar ocupado durante case 1000 anos. O Concello organiza visitas guiadas, quedan 2 datas en maio. O equipo de arqueólogos dirixidos por Purisoto está a piques de finalizar a 6ª campaña de excavacións no castro de Montes Claros, na parroquia de Santiago de Vilaño. A singularidade deste proxecto é que, en vez de traballar na zona doméstica e sacar a luz as recoñecibles casas redondas, centráronse no sistema defensivo. Parte das murallas e a vía romana da entrada do nacente xa se poden ver e deixan intuir os torreóns de acceso. Estas excavacións e as prospeccións xeomagnéticas que fixo CSIC revelan que o castro era máis grande do que se pensaba e que estivo ocupado durante case 1000 anos. Estamos traballando na terraza do castro, estamos vendo prácticamente a evolución do castro nos seus últimos 500 anos, por exemplo, porque temos datacións aquí na entrada da fase de fundación, que lle calculamos nun finais do 4-3
3 a.C., o sea, plena idade da ferro, pero logo se evoluciona durante a romanización, co cambio de era, de século, estamos encontrando a fase de romanización, se transforma moitísimo o castro, o sistema defensivo deixa de ter a importancia que tiña, e despois aínda, que é a grandísima novedade deste castro, atopamos inhumacións, tumbas de época paleocristiana, de época tardoantigua. Eso é unha grandísima novedade. Así que temos casi 1000 anos de ocupación do castro. O Concello da Laracha mercou 4 hectáreas e media e converteu este espazo nun parque arqueolóxico de visita libre para poñelo en valor. A xente do lugar está encantada porque leva toda a vida escoitando lendas e historias do castro, pero en verdade non o coñecía. Entonces para agora eles é como redescubrir este lugar pois nun momento máis histórico, máis científico. E agora para os nenos, porque esas lendas estaban empezando a perderse, a memoria do castro perdíase, e agora estás empezando a recuperar e a poñer conciencia da importancia da súa posta en valor. O castro está pensado para ser como un parque, sempre dendo respeto, cuidando a zona de excavación, cuidando tamén os animais que están aquí. Hai entradas peonís nas dúas entradas ao castro, entón toda a poboación pode vir a coñecelo, a pasear e a disfrutalo. Mentres duren as excavacións, organizan visitas guiadas. Quedan 2, o sábado 16 e o 30 de maio. Para participar hai que inscribirse nas redes sociais do Concello. Marchamos, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas como sempre pola atención e moi boas tardes.